O futuro, a innovación, o digital, a digitalización no sector. Del agro, son 20 anos xa innovando, pensando xa no futuro. A innovación concebida como un proceso permanente, continuo e constante. Escoítanos o director xeral de Del Agro, que é Martín Díaz Álvarez. Martín Díaz, bos días. Hola, bos días, que tal? 20 anos de constante evolución. 20 anos que, bueno, parece, bueno, pouco tempo, pero a xente que leva traballando incluso antes que min, os que me precederon e ainda siguen na cooperativa, son 20 anos que, falando con eles, eu levo, bueno, vou facer 11, non? Pero todos os cambios aos que se veu sometido o sector, por moitas veces propiciados un pouco por, bueno, por as tendencias do propios consumidores ou a normativas que emanan tanto da Unión Europea que se fai cargo pois as diferentes administracións, bueno, demandan que se seamos proactivos, nos adaptemos ás novas circunstancias. Tedes software propio para a xestión de explotacións agrarias, non? Temos un software propio, bueno, temos un ERP, que é, digamos, un software integral para, digamos, a xestión da propia cooperativa, que é Del Agros. Bueno, é un xogo de palabras co nome da cooperativa, acabado en S, que fai, bueno, referencia ao Operative System, que é un software integral que nos, bueno, desenvolveu Del Agro, e a partir de aí comenzou a implantar en diferentes cooperativas que se demandaron para ter, digamos, un mismo idioma, tanto nos artigos que comercializamos ou distribuímos, no tema dos almacéns conxuntos, pedidos internos mirando certa carga administrativa. E a maiores temos unha serie de software como é o Fairplan, que é un software que fixemos en colaboración co Centro de Investigaciones en Mabebondo e a Universidade de Santiago, que está enfocado para a parte toda que ten que ver ca fertilización dos terreos, non? Nós nestes últimos anos fixemos máis de 8.000 mostras de suelo. En función das mostras de suelo, onde temos a composición da terra e o cultivo que se vai a plantar, facemos formalización de fertilizante a medida, evitando así, bueno, pois botar produtos ou botar o que a terra non necesita, sendo máis eficientes, producindo maior rentabilidade e economía, bueno, ao gandeiro, que é o que se trata. Tamén fabricades fertilizantes a medida de cada solo. Sí, aproveitando esa herramienta que é o Fairplan, nos facemos fórmulas a medida de cada suelo e de cada cultivo. Tratades ao mesmo tempo de ser atractivos, é dicir, é o de sempre, renovarse ou morrer, é dicir, estamos no mundo da digitalización e o campo non pode ser alleo, claro. Isto, bueno, unha parte que é gran desconocida, non? A mellor identifícase as cooperativas como 2 ou 3 escalóns por debaixo do que é a industria de servicios ou industria probablemente dita de bens de equipo, non? O que é o agro ten que ir da man dos requisitos, como te dicía antes, tanto regulamentarios como das estrategias que hai. A Xenda 2030, bueno, que fixa os objetivos de desarrollo sostenible, lévate a ter unha produción responsable e sostenible. Entonces, tens que implementar solucións que minimicen o impacto ambiental, fomentar a economía circular, tanto na mellora da xestión de residuos, a utilización dos insumos agrícolas, digitalización e eficiencia. Tens que apostar por ferramentas tecnolóxicas avanzadas que permitan unha xestión eficiente e sostenible nas explotacións agrogandeiras, e tamén, bueno, pois o compromiso que temos co benestar social ou no medio rural, non? Entón, se non faz, é moi difícil que cumplas ca estrategia, por exemplo, da lei da cadea alimenticia, na que tens que garantizar unha total trazabilidade desde que é o produto en orixe, como pode ser unha semente, hasta que o sementas, lle botas o teu fertilizante previamente. Tens un tema de que se tens que botar algún tipo de tratamento para
impedir unha plaga ou algo, pois todo ten que levar a unha perfecta trazabilidade hasta que o produto final é colleitado e posto a disposición do consumidor. No ano 2014 inauguraban o complexo multidisciplinar de fertilizantes nas Pontes de García Rodríguez na Coruña, un centro de referencia no norte de España. Son 36.000 metros cuadrados, non? Ou eran? Sí, son 36.000 metros cuadrados aquí na zona de Penapurreira, na carretera que vai a Pontedeume. Foi unha aposta do Grupo Cooperativo de Delagro, Delagro como central de cooperativa de segundo grado, pivota sobre unha cooperativas galegas, asturianas e cántabras, entre elas, fixeron o esforzo de implementar esta fábrica, que é unha demanda que elas mismas tiñan. De anos despois, demostrouse que foi un total acerto esa aposta arreglada, porque, sempre que se fai un investimento deste calado nas circunstancias nas que logo, aconteceron, como foi primeiro a crise do COVID e despois a guerra de Ucrania, na que gran parte dos fertilizantes en materia prima antes de procesarse viñan daquelas terras, a capacidade de resiliencia, a capacidade de estar no mercado facendo todo este tipo de cuestións que falábamos de formulación a medida e sobre todo formación, porque tú podes ter un produto, pero se logo non eres capaz de explicar a xente que o vai aplicar e dar esa formación necesaria para un bon manexo, pois tampouco non pode ser que teñas un bon produto pero non seas capaz de leválo ao campo, non? Entón, esa función, que facemos desde aquí de Delagro e aglutinamos aquí nas Pontes a hora de dar formación aos técnicos das cooperativas para que o trasladen ás gandeirías e supoña un bon manexo, é algo que máis alá de producir e vender, é producir e acompañar e axudar a utilizalo nas condicións óptimas. No 2023 xestionou máis de 90 toneladas de residuos, ademais axuda a economía circular. Ben, falamos de Delagros, falamos de Ferplan e por último queremos falar da Gama Blue. Que consiste? Temos, dentro desto que falábamos de nutrición vegetal sostible, a Gama Blue é un tema que aporta unha serie de un enfoque para intentar minimizar o impacto ambiental e mellorar a eficiencia dos cultivos, Isto articúlase mediante unha serie de plantación no que é de unha serie de bacterias beneficiosas e combinadas con produtos fai que a propia bacteria que intente reducir o consumo de produtos de orixe natural, É dicir, que sean as propias bacterias nas que na fertilización do terreno a súa función sustitúa que teñas que botar produtos de orixe natural, Pois, por dicirte un exemplo, o tipo de fertilización máis tirada a temas químicos. Entón, isto reduce, o impacto ambiental e a eficiencia dos cultivos. Ben, pois son os 20 anos que se quisemos lembrar desta empresa que, como acabamos de escoitar, está moi unida o presente, pero fundamentalmente o futuro. Pois nada, 1000 primaveras máis, que está a piques de comenzar a primavera, que empeza os xoves que ven, 1000 primaveras máis para Delagros. Moitas gracias, director xeral, moita sorte. Moitas gracias, igualmente a vos.